Cando os normandos franceses conquistaron Inglaterra, impuxeron o seu francés como lingua oficial, e o inglés só sobreviviu na fala dos campesiños. 200 anos despois da conquista, os frades benedictinos da abadía de Westminster e de Whitby aínda tiñan prohibido falar en inglés. 300 anos despois, a escola seguía obrigando os nenos ingleses a abandonaren a súa lingua inglesa e a aprenderen todo en francés. Os fillos dos nobres xa só oían o francés dende o berce. Esta situación relatouna o cronista Ranulph Higden na súa obra en latín Polychronicon, que en 1387 traduciu John Trevisa, sendo unha das primeiras traducións que se fixeron ao inglés. E se o inglés daquela tiña pechada a porta da escola, non tiña máis franca a porta da xustiza. Houbo que esperar a 1362 para que o Parlamento inglés aprobase unha lei que admitía o uso do inglés nos xuizos, atendendo a que moita xente nin entendía nin sabía expresarse en francés. Cando unha lingua se ve acurralada no seu territorio, a inercia xoga en contra dela con máis forza cada día. Para contrarrestar esa inercia, toda a sociedade ten que realizar un esforzo proporcional. Inglaterra conseguiuno, e demostrou que sobre a base dunha fidelidade do proletariado á lingua do país, é posible a recuperación para todas as sociedades dispostas a facer un esforzo semellante. Ben falado! Están no ceo e parecen de algodón. Nubes. Ves como sabes? O segredo máis gardado da monarquía británica é que en Inglaterra durante 300 anos non se podía falar inglés nin na escola, nin nos mosteiros, nin nos tribunais, e que nese tempo os pais poñíanlles aos fillos nomes franceses. Comprenden agora por que o escudo da monarquía británica ten a lenda en francés? Son cicatrices. E que nos interesa a nós de todo isto que os británicos calan? Pois que unha lingua pode estar acurralada nas aldeas durante 300 anos e acabar saíndo á luz digna e triunfante. Cando nós esquencemos dicir bágoas ou beizos, tamén son cicatrices. Pero cando recuperamos palabras nosas como pobo, Deus ou igrexa, a nosa lingua tamén sai á superficie digna e triunfante, como o inglés. Abur.